de Ocampo, alcalde Manuel Candocia, donde regresa a Segunda División B, primera jornada de Liga Pro Unión Deportiva Somozas, que en este caso va a ir a recibir o Atlético Osasuna B, Osasuna Promesas, primero rival de la temporada en esta tercera temporada consecutiva, tercera temporada en la historia de la Unión Deportiva Somozas, en la categoría de bronce del fútbol español. Una Unión Deportiva Somozas que registra muchísimos cambios respecto o equipo que la temporada pasada quedaba oitavo en la clasificación, tan solo 4 jugadores mantén o equipo de Stili. Stili sigue a los mandos de este conjunto de Somozas, con tan solo 4 jugadores, como hicimos el año pasado, manda al Luniso Porteiro, Antonio defensa, en el medio del campo con Pablo Antas e Baleato, ainda que Pablo Antas hoxe no va a poder jugar, volver vestir a camiseta, hoxe ainda o ter pues, una lesión, una fractura de una deda, do seu pé izquierdo, que o mantén pues, fuera dos adestramentos do equipo de Estilia. Y están los dos conxuntos sobre el círculo central, en un partido no que temos xa os protagonistas. Imos ver, se podemos falar antes de que comece o partido co protagonista, neste caso da Unión Deportiva Somozas, co técnico local, con Estili, con el estado noso compañero Álvaro Estevez. Álvaro, que nos di Estili antes de comenzar o partido? Hola Patricia, pues estou aquí con Estili no banquillo de Somozas para saber como afronta o Somozas esta terceira temporada en segunda división, objetivo despois do gran posto acabado a tempada pasada. Hombre, sobre todo con moita ilusión, ¿no? Sobre todo nestes partidos, para facer unha valoración, para ver onde estamos respecto aos competidores, pero por encima de todo este equipo transmitir entusiasmo, que é o único que non pode faltar nesta Unión Deportiva Somozas. Falando de entusiasmo, chegan moitísimas novas caras, creo que son 17 xogadores ou algo así, unha cifra semellante de xogadores que chegan. Como se están acoplando os xogadores aos plantexamentos de Estili? Ben, non, aquí ao principio, perdón, que un minuto de silencio. Si, vamos a respetar un momentinho, Álvaro, Estili, vamos a respetar este minuto de silencio que se vai guardar no campo da Unión Deportiva Somozas. Remata este minuto de silencio no campo da Somozas e damos xa as gracias a Estili. Álvaro, grazas por esa pequena entrevista, ten que ser breve porque xa vai comenzar o partido e imos dar de contados protagonistas dos equipos. Por parte da Unión Deportiva Somozas, co número 1, Mandalúniz na portería, co número 2, Pereira, co 3, Artabe, co 4, Pablo González, o 5, Antonio, xa será a línea defensiva, no medio campo co 6, Adrián Martínez, co 8, Baleato, co 7, Arcaiz, co 10, Amaro, con 11, Isi, en la punta de ataque con número 9, Íñigo. Por parte de Osasuna B, equipo que está dirigido por Estili, por parte de Osasuna B, con número 1, Juan Pérez, con 2, Steven Mondragón, con 3, Julen Walde, con 4, Iván Márquez, con 5, Endica Galarcha, con 6, Luis Perea, 7, Quique Barja, 8, Miguel Díaz, 9, Jaime Dios, 10, Manolo Arana, y con 11, Ariser Guaras, ese equipo que presenta José Manuel Mateo, en un partido que está a ser dirigido por el árbitro asturiano Hernández Buergo, asistido por Suero Rodríguez e Valdés Díaz. Comezou xa o fútbol, a nova temporada de fútbol no campo das Somozas, e para comentar con nos este partido hoxe está o técnico Javier Oreiro. Javier, que tal? Moi boas tardes. Hola, que tal? Boas tardes a todos. Contanos, Javier, que podemos agardar o deste a Unión Deportiva Somozas. Falábamos de esa cantidad de cambios que tivo que facer unha temporada máis, pois en parte pois condicionado evidentemente polos presupuestos, perdeu a todos esos xogadores que tiña cedidos polo Lugo, moitos xogadores que marcharon tamén buscando o futuro noutros equipos, e renovación absoluta neste equipo de Estili. Sí, como ben dís, pois é un pouco reinventarse un ano máis, non? Terceira tempada na categoría, unha temporada anterior pois espectacular. E toca, pois, eso, como ben dís, pois, por razón de que é un equipo prácticamente de paso para a maioria dos futbolistas que se revalorizan, pois, inventarse de novo. As incógnitas, como sempre, neste tipo de situacións, pois, son moitas. O propio Estilio acaba de manifestar, hai que esperar a ver que rendimento dá o equipo. De entrada, pois, solo 3 futbolistas do ano pasado continúan, porteiro central e medio centro Roberto Baleato, a partir desa columna vertebral, intentar artellar un equipo que poida competir nesta categoría tan complicada.
Pois aí está o Somozas dándolle os seus primeiros toques ao balón, mentre vemos entrando neste campo a Michel Alonso, técnico do Racing de Ferrol. A temporada, a xornada na categoría que comezou no día de onte, con eses tres empates conseguidos polos conxuntos galegos: o empate do Mutilvera, Celta B1, empate a 1, o Caudal 0, Racing de Ferrol 0, e o Coruxo 1, Valladolid B1. Hoxe continúa a xornada e aquí estamos agora mesmo tocando a pelota. O Osasuna B dende atrás, xogando dende atrás. O equipo de José Manuel Mateo intentando entrar pola banda dereita. Recupera o balón o Somozas. Era Adrián Martínez, pero vai ser de novo para o Osasuna. Pase en longo agora, buscando un desmarque que non se produciu. E vai sacar de porta a Amanda Luniz. Bueno, de entrada hai que decir que o Somozas, para que non o coñeza, pues está utilizando un sistema 4-2-3-1, é dicir, con unha línea prácticamente novedosa en relación ao ano pasado, que únicamente se mantén Antonio. Debuta na categoría Sergio Pereira, lateral dereito, que ano pasado estaba no Silva, acompañado de Antonio como central Pablo, o jugador do Pontevedra. Sí. Tocando balón, Pablo González, ex do Pontevedra. E lateral esquerdo, Artabe. Despois dos medios centros por diante, como son Roberto Baleato e Adrián Martínez, outro futbolista que ven das Pontes do ano pasado. Por diante deles tres futbolistas, Arcaiz, Antonio Amaro e Isi, outro futbolista que tamén vende Barbadas, polo tanto, tres jogadores que o ano pasado estaban na terceira. E como referencia ofensiva, Íñigo, un xogador que o ano pasado pues, fixe unha gran tempada no Logroñés, facendo 14 goles. Esa é a idea inicial de Stili, 4-2-3-1, cando perde balón, intenta replegarse e esperar ao adversario. E o Osasuna, pues, vamos a necesitar, como bo filial de primeira división, un poquinho de tempo para ubicálo, pero bueno, equipo xoven, equipo dinámico, e que evidentemente esperamos que sea un partido pues, de un ritmo que para esta altura de temporada pues, un ritmo interesante e un partido interesante, ¿no? Esa es una vez que acaba de regresar a categoría, o mesmo tempo que ascendía o primeiro equipo a primeira división, pois o Osasuna B facía ese ascenso a segunda división B. E aí está xogando o ataque agora, desmarcándose o número 7 do conxunto rival, Quique Barja. Balón atrás agora para a defensa, Mondragón abre a banda. O Somozas agora aplicándose tarefas defensivas, intentando conter esta internada do equipo visitante. O centro que golpea nun defensa vai ser balón de novo para o conxunto vermello, que hoxe xoga no campo Manuel Candocia. Saque de esquina. Estamos un minuto 4 de partido. Un día, por certo, Solleiro, caloroso aquí na Somozas. Ollo, saca ben de cabeza, intervención de Adrián Martínez. De novo saque de esquina para o equipo visitante. Vai ser Imanol Arana que execute ese lanzamento. Brazos arriba, indicando sinal aos seus compañeros. Balón colgado, moi pasado, ergueu os brazos tamén Manda Luniz, pero foi finalmente fora, directamente ese saque de esquina. Bueno, polo que podemos ver a todo momento, o Osasuna é un equipo que de entrada pues, intenta pues, facer ataque, construir ataques desde atrás, como o equipo de formación e de mentalidade de filial. Ten bastante envergadura, cos dous centrais e o medio centro, Luis Perea, un ex do Atlético Madrid, descartado a última hora, e o resto de medio campo partido pues, buscan sobre todo a mobilidade. Acabamos de ver tamén dúas accións de saque de esquina de estrategia donde variaron dúas accións ofensivas, e contra eso o Somozas, pois eu penso que un pouco que comentaba o seu entrenador, é dicir, esperar a ver que rendimento dá o meu equipo, esperar que fai tamén o adversario, e a partir daí tomando decisións conforme avance o partido e conforme discurro o mesmo, non? Tamén hai que decir que este campo é un campo, bueno, todos conocemos o campo da Somozas a nivel de césped, que en dimensións pues, é un campo bastante de reducir dimensións para a categoría, e hai outro factor condicionante neste terreno de xogo que hai sempre que interven, que é o vento, non? E agora mesmo o Osasuna é o que ten o vento a favor. O vento que vemos como sopra, vémolo nas camisetas tamén. Olho a este balón colgado que a Pilgues estaba de chegar. Roberto Baleato, capitán do Somozas, buscaba o remate en o punto de penalti, finalmente despexa o Osasuna, e ollo o ataque agora do conxunto navarro. Pase buscando a Miguel Díaz, o capitán do conxunto rival. O Somozas apretando, presión no medio campo, tentando recuperar a pelota, segue combinando Osasuna, como está a chegar o equipo navarro, sen apenas
sin llegadas claras a área, pero como está consiguiendo a base de combinación superar a Somoza en esa medio campo. Sobre todo un equipo dinámico, donde a todo momento pues, tenemos que destacar que no se descomponen los dos medios centros, siempre tienen 4 y 2 por diante y reciben incorporaciones laterales, y destacar a todo momento la participación del número 7 de Quique Barja, que jugando de fuera adentro pues está haciendo un poco a superioridad de siempre en ataque para esos momentos ofensivos. O Somoza, pues bueno, aquí yo pienso que va a intentar siempre estar organizado, bien posicionado, robar si puede contragolpear y aprovechar sobre todo a su estrategia con la incorporación de Roberto Valiato y de Central Antonio. Ahí precisamente Roberto Valiato, balón ahora buscando a Amaro, ollo Amaro, podía haber centro dos Somozas buscando a sus compañeros en área, quedó Curto Pecón en defensa, y saca otra vez de nueva pelota a Osasuna, balón va fuera de banda, va a ser, como indica el árbitro, pelón, balón para Somozas. Ahí está Sergio Pereira, pues dos Silva, sacó de banda, pero recupera su equipo vermello. Atento ahí Pablo González para cortar ese pase en longo. Osasuna que sigue tocando en el medio del campo. Cruzando ya cara o campo rival. Sí, bueno, pasado decir, en la zona de inicio intenta ter, construir ataques porque bueno, o que o posicionamiento defensivo do Somozas casi de empleado medio campo pois orixina que teña esa capacidade para combinar, non porque eles sean por si sí mismo ou consiguen esa superioridade en esa zona de inicio. A partir de aí pois buscan o ben xogo de cambio de orientación ou movilidade de fora dentro. E ata o momento, pues, bueno, o partido pues, discurre con, sacando os dous corners ao saque de esquina a favor do Osasuna pues, con igualdade, con máxima igualdade, porque tampouco hai espacios ata o momento como para que se produzcan situacións de perigo na área rival. Falábamos antes dese de condicionante como é o vento, Álvaro, non sei como se... Aquí se apreza a pé de campo. Aquí na banda se apreza bastante, fai bastante vento, non é molesto, pero sí que se nota, sí que está cara a favor do Osasuna. Pois a ver agora o Somoza se contra vento e marea, consegue chegar a portería arriba, non conseguiu superar a Amaro a defensa do Osasuna, o seu porteiro polo de agora tranquilo, Somoza está lle custando cruzar esa última línea defensiva do rival. Sí, sobre todo, bueno, non é que este realmente o que fai é roubar e intentar sair. Bueno, intenta sair primeiro con un primer pase por dentro sobre Antonio Amaro, o ex do Cacereño, que quizás sea o futbolista ahora mismo de máis talento cando falamos a nivel ofensivo para xogar entre líneas. E se non, de momento só están correndo por fora con Arcaiz. E se o ex de Barbadas, que é un futbolista tamén moi rápido, todavía non participou. E destacar tamén, bueno, o traballo e a pelexa de Íñigo Punta arriba, pois, no xogo de espaldas. E o resto, pois, é colocarse, organizarse ben defensivamente, que están ben estruturados, con boa distancia entre líneas. E a partir de aí vemos como dicen o balón hasta medio campo, Osuna, e que se ha capado Osuna de superar líneas, si é quen de facelo, non? Si non, pois, intentarán roubar e contragolpear. Ese é o momento, o partido que estamos a ver hasta o momento. Osasuna, decíamos que a temporada pasada ascendía de terceira a segunda B e que mantén prácticamente o mesmo equipo, só dous sí. Fichas da chegada de Luis Perea, de Iván Márquez, un equipo, polo tanto, campeón de, bueno, equipo de terceira división a temporada pasada, que conseguiu ascenso e a ver que rendimento, será tamén todo un incógnito o rendimento que pode ofrecer na categoría. Sí, bueno, supoño que realmente a base polo general suele ser os propios fichas que salen da canteira do Osasuna. E a partir de aí, como houve un ascenso a segunda vez, pois mellorar, sobre todo con Luis Perea, este medio centro, unha planta impresionante, o número 6 do Atlético de Madrid, o ex do Atlético de Madrid, mellorar certos aspectos do xogo que non tiñan, e é un pouco, me imagino, a idea colectiva deste equipo e a idea como equipo formador, que o Osasuna, buscando sempre que é un club pois, que suele utilizar sobre na primeira plantilla, non? Ahí está, peleando precisamente Luis Perea ese balón. Sí, pero bueno, van 10 minutos y Somozas está haciendo bien una cosa, y es decir, que está defendiendo un campo propio sin faltas, que es muy importante, ¿no? Es decir, solo coincidió esta primera falta que concede a Osasuna y muy alonchado de la portería. O resto, pues, defender pues, en zona posicionalmente, no fan entrada, salvo que sea con posibilidades de robar balón. Y hasta el momento, pues, bueno, están neutralizando bien a este equipo que bueno, que está a demostrar, por lo menos, que tenga una idea, una querencia por hacer manejar el juego y que Somoza está contrastando perfectamente. Pues ahí va a ser de nuevo ese saque de portería para Mandaluniz. Como dijo Somoza por ahora, pues se queda con poca posesión de la pelota, pero sin pasar excesivos apuros. Con esa, bueno, este juego también
tranquilo do conxunto de Stili, xa era algo pois, o que nos tiña afeitos na temporada pasada. Unhas primeiras partes nas que adoita controlar ben os seus rivais, un equipo pois, que se algo ademais se caracterizou ao Somozas. E posiblemente... Nas temporadas en segunda vez foi o seu rendemento na recta. O que diste, é dicir que a posición de balón ou facer ataques, pois bueno, Somozas con tanta incorporación seguramente é unha idea que irá transmitindo conforme avanza a tempada. Agora seguramente está basando o seu proxecto en aspectos máis de organización defensiva ou de posibilidades de contragolpear máis que de atacar, non? Entón, bueno, a partir de aí é como os equipos se construyen e esa é unha idea acertada que Stili, pois bueno, pasado xa levou a perfección. Un condicionante claro, evidente, nese sentido. Cantidad de jugadores nuevos que se incorporan, que el rendimiento pues, sea o qué, y ahora este acabas de decir que es una posición totalmente distinta, que la continuidad es pues, casi a pieza fundamental de su proyecto, incluso a idea colectiva de su entrenador. ¿No? Y también hay que destacar eso, ¿no? Que tres futbolistas cuando pasado estaban en la tercera, que son sub-23, bueno, Adrián no es sub-23, pero sí Sergio Pereira, y si están a debutar en una categoría tan complicada, y bueno, eso para los jugadores galegos, pues también es importante ver cómo equipo, pues, ya da posibilidades de poder, a estos chavales jóvenes, de poder debutar en equipos como este, ¿no? Como Somozas, en un equipo que si realmente algo ten, pues es eso, que aposta por sub-23 galegos, casi siempre, en la su gran mayoría, y el resto, pues, maneja un mercado de toda segunda vez estatal, como acontece, o acontece este en la formación de la plantilla, ¿no? Sí, sin duda, unha boa nova continuidade dos Somozas na categoría. Que as equipos como Somozas para futbolistas máis xóvenes, sobre todo os vindores, é moi importante precisamente para iso, non? É dicir, que che dan a opción de poder dar un salto na túa carreira e se aproveitas, pois é moi importante para todos eles, non? Saca de novo, sí, pero... Non, a idea de ataque, pois, bueno, ata o momento dos Somozas é clara, é dicir, todo o que é balón parado, pois é fútbol frontal directo, é dicir, busca seguramente Stili pois, eliminar riscos en zonas de inicio para que o contrario non roube e poda progresar e contragolpear e a partir daí simplificando o xogo que ao mellor nos parece que é máis sinxelo facelo, pois, a partir daí pois, empezar a facer un bo traballo defensivo para poder ter a opción de puntuar ou de poder superar o adversario. Estamos no minuto 13 deste partido nas Somozas, primeira xornada de Liga. Enfrontamento entre a Unión Deportiva Somozas e o Osasuna Promesas. Atlético Osasuna B que vai sacar de banda diante do seu propio banco. Aí está o seu técnico José Manuel Mateo. Saque de banda e banda o balón de novo fora. Isi xogando os en posicións un tanto máis adiantadas dos que estiva feito a xogar ao longo da pretemporada na que... Estilo empregou sí. Uno moitas veces no lateral, non? Este sí, pero bueno, de interior esquerdo, pero é un posto tamén habitual. Realmente se é o posto onde casi sempre xogou, participou, non? É dicir, por diante do lateral esquerdo e onde normalmente pues, fixo... Yo agora o ataque, parou ben ese remate a Antonio, pegou nas súas costas e o centro agora marchou moi pasado. Ese remate do número 9 de Jaime Dios e a parada de Antonio, veterano defensa, o capitán, o gran capitán da línea defensiva dos Somozas, un xogador que a temporada pasada rachou un rexistro xogando todos os minutos da temporada da Liga, con 4 cartóns amarelos, aguantou ademais durante meses. Unha tempada, eu penso que excelente, porque ademais Antonio pois, viña de xugar no Racing. No Racing de Ferrol. E, bueno, pues, conseguiu fichar aquí e demostrar que, bueno, que é un futbolista que... Eso que ten xa... 34 años. Pero que a conservación e a madurez e, sobre todo, estar en plena forma física e de facultades, pues, faixe que este pode rendir, sobre todo, nestes puestos como son de defensa central e demais, a un nivel, pues, moi alto, ¿no? Con goles incluso importantes ao largo da temporada. Cuando pasó Antonio, compartí ese centro de la línea defensiva con Juan Rodríguez, que siempre falaba maravillas de Antonio, lo que aprenderá con él. Y está Juan Rodríguez ahora en el Sporting B. Efectivamente. Jugador que es que maduró mucho también la temporada pasada aquí, al lado de Antonio López, defensa central, el número 4, número 5. Sí, hay también un poco ver también... A volta de Roberto Baleato, ¿no? Después de prácticamente casi 2 años pues, de una lesión muy, muy grave, pues hoy se vuelve a jugar de inicio y es un poco donde a partir de ahí, de Antonio, de Roberto, de cando este antes, de cando Iván Pérez vuelva a estar también o seu mellor nivel, pues a partir de ahí empezar a construir a este equipo por dentro, ¿no? Que es donde solamente se querrá hacer fuerte. Y después, pues, que os xogadores máis novos pues, evolucionen e os fichajes pues,
que se conozcan e que entendan a idea do adestrador. Entón, penso que ese é un pouco o que está intentando facer o Somozas e que intentará facer unha tempada máis. Por outro aliato, decías, o capitán do Somozas número 8 mancábase, pois en outubro de 2014 xa vai para dous anos, sufría unha lesión de rotura de ligamentos, un partido aquí con Racing de Ferrol. Contaba con estar de volta moito antes, pero pues, complicouse a recuperación, sí, e agora sí que se mete que esta temporada empeza xogando de inicio. Creo que iso xa tamén psicolóxicamente vai ser importante. Sí, complicouse, para... pero bueno, fuiste con unha forza de voluntad importante e posiblemente outro xogador non se hubiese recuperado, pero él pues, conseguiu recuperarse e estar a este nivel que penso que para o fútbol directo e para a disputa e para o corte no... De equilibrio, pois é un xogador determinante e ademais contando sempre con esos dous, tres goles de estrategia que Roberto Baleato pois suele fazer cada tempada. É un xogador que equilibra o equipo, que compite, que dá carácter e, bueno, a este equipo pois lleva moi ben. Corría agora o balón Baleato, corría Pablo para recuperar, foi Mandalúniz quen despexou. Sí, unha cobertura última linha defensiva de Mandalúniz moi importante e interesante e que corrixe, pois, que deixou a linha defensiva cando xoga adiantado para presionar o balón. Mandalúniz, porteiro titular a temporada pasada, que continúa nesta presente campaña. Ollo agora o balón, despexa sen problemas a defensa do Somozas, ese balón que ia colgado onde non había rematador do Osasuna, pero ollo que vai insistir por medio de Quique Barca. Despexa agora a defensa do Osasuna, balón que vai ser a saque de banda. Pero equipo visitante, estamos xa no minuto 18 de partido. Atentos a esta xogada, todos os xogadores moi preto da área que defende o Somozas, o balón que chega cara a área pequena, despexa de cabeza Baleato, faino tamén Antonio, chega a pelota Steve Mondragón. Xogando por banda, agora Osasuna ten que recuar ante a presión dos Somozas. Acaba o balón na zaga, na última línea. O equipo de José Manuel Mateo recupera Baleato, xogando Baleato, balón que vai afora de banda. Favorece Osasuna. Sí, penso que Somozas pues, a nivel defensivo está perfecto. É dicir, non concediu ninguna situación de perigo, non defende sin faltas, defende con boa conexión, con boa distancia, sobre todo da linha defensiva aos dos medios centros, que é onde tiven o equipo. E despois faltalle a segunda parte da idea do xogo, que seguramente que cando recupera o balón, pois ter un pase de inicio de contraataque para poder manifestar a chegada á área contraria. Non sei un pouco que lle está faltando, pero bueno, imagino que cando o partido, pois... se vai abrindo e hai espacios e o Osasuna como equipo fiel seguramente pues, cometerá algún erro, pues aparecerán esos espacios. Non hai que desesperarse de que o partido pues, non se xa o mellor tan atractivo a nivel ofensivo e si controlar o xogo como está facendo o Somozas desde o xogo defensivo, non? E o Osasuna, pues, bueno, un equipo que está tamén cómodo e que pola idea de filial pues, intenta arriscar un pouco máis e se desorganiza máis cando ataca. Entón, bueno, a partir de aí, este partido requiere tempo, requiere que pase 50, 60 minutos para que pase seguramente unha cousa e ademais vendo os trocos do Somozas, vexo que a nivel posibles trocos, vexo que a nivel ofensivo é onde ten un estilo e pues, posiblemente outro tipo de partido para seguramente cando falten 20 ou 30 minutos, falamos de Iván Pérez, falamos de Fran Núñez, futbolistas dese tipo, é un pouco, penso que a idea que está transmitido que quere facer non conceder situacións de risco, de perigo e despois, pois, arriscar máis conforme avanza o partido e incluso fazer modificacións en el ataque. Este ano, por certo, con 7 futbolistas no banco dos suplentes, ollo agora o centro dos Somozas, saca Antonio. Ese quizá o donde está creando a superioridade con Quique Barja contra Sergio García, o futbolista o número 7 de Osasuna aquí a Petrocao e que en comparación do número 31 en Ugalde que fan dous para un sempre en esta zona teñen corregido ben con Baleato para este lado, senón con a presencia do central máis próximo. Ollo agora o contragolpe que intenta crear o Somozas, hai presión aí, reclama falta de Luis Perea, o árbitro manda continuar a xogada e o saque de banda que vai favorecer o Osasuna.
E non sei despois transcurridos este 20 minutos, Álvaro, como son as sensacións, como ves as sensacións no banco local? Está Stili nervioso, que di, que fai? Pois pues se leve bastante nervioso, leva levantado todo o partido, dando indicacións, nos últimos minutos semella que está bastante en tensión, pa non parando en ningún momento de corresir os seus xogadores, mas o adestrador de Osasuna é todo o contrario, moi tranquilo. Que é o que falábamos, ¿no? Neste primeiro partido da temporada complicado tentar buscar, sobre todo, aceptar o buscar equipo, a organización por dentro, decir, e que por fora non te superen e estar ben organizado. Vamos a ver outro saque de esquina, o terceiro a favor do Osasuna, a Petro Cao. O Somozas fai unha defensa mixta individual adicional e o Osasuna pues, varía tipo de corners. Saca de esquina. Agora sacando en curto Osasuna, ese centro pasado, remataba de cabeza Luis Perea, despexa o Somozas, e vai recoller de novo o rexeite, o conxunto visitante, aí está Jaime Dios, e vai ser saque de banda pro equipo visitante, o que estamos a ver, pois eso, moito máis conxuntado, e xogando con un equipo moito máis calibrado despois de xa moitos moitas xornadas xogando xuntos. Cuidado, que van a deixar o saque corto se non chega rápida axuda. Sacou xa en curto Osasuna, atentos agora aos centrais dos Somozas, ollo centro, despexa Pablo, insiste Osasuna, balón colgado a área, ollo que pode haber remate do número 4, Iván Márquez tiba oportunidade, como se lle complicaba a xogada aos Somozas, con varios xogadores do Osasuna, coa oportunidade clara ante a portería de Mandaluni. Sí, pero todo veu, Patricia, porque hubo un córner dun lado, pois foi no outro lado, rapidamente o Osasuna pois fixo un 2-1 en banda contra, no saque de esquina. Os dos Somozas anduveron pois, lentos na organización defensiva, e a partir de aí pois, conseguiron sacar un córner e introducir un balón á área que bueno, non acabou en gol, pois de milagro. O equipo que hai que andar listo, é dicir, hai que andar rápido na organización defensiva. E bueno, é dicir, a top. Que están xogando con moita máis experiencia e veteranía que os seus rivais. E teñen recursos a nivel de estrategia, é dicir, levan 4 saques de esquina, 4 saques de esquina distintos, tanto en corto como en largo, en longo. Non é un filial o que estamos afeitos, non? Ademais, sendo nunha primeira xornada, o que le vamos falando todo o partido, que están mantenen o bloque da temporada pasada, estáse notando moito ese coñecemento agora de variar de recursos para executar as accións ao balón parado, non? Mantenen o bloque, o número 6 é Luis Perea, o equipo, acompañado por Miguel Díaz, o número 8, o capitán, que lle dá ese máis toque de calidad, e por fora, pois, sempre fan situación de 2-1 cos interiores e cos laterais, non? É dicir, bueno, manifestan a ambición que sea por aí. E despois falta que o Somozas, pois, poña en... Que sea capaz de... Vamos a ver a repetición de esa xogada anterior na que Osasuna gozou de claras sí. oportunidades. Aí era o primeiro despexe de Pablo, balón que está dous xogadores do Osasuna, tres acaban tocando, non conseguen sacar ben o remate, e o Somozas que se tivo que aplicar en defensa sí. para acabar afastando o perigo. Houve fortuna nese rexeite, sí. porque estaba o equipo mal organizado para defender. Temos que tener en conta que se defende en individual nos saques de esquina e dous en zona, me parece, e polo tanto, cando houve o saque tan rápido, o saque de esquina provocou ese desaxuste que casi costa un gol. É dicir, a concentración ten que ser máxima contra este equipo e non despistarte nin un solo momento, porque os xogadores de ataque pues teñen esa capacidade para poder fazer dano. Pois ese gran susto, esa gran oportunidade do partido, destacamos que chegaba no minuto 22 de encontro. A oportunidade para Osasuna. Agora tenta crear perigo os Somozas, nos entenderon Isi e o seu compañero nesta ocasión. E vai ser saque de banda pro do Osasuna, mentre continua Stili na banda dirixindo os seus xogadores. Ahí está preparado Steven Mondragón para sacar de banda. Bastante molesto Stili en esta última decisión, lo puede ser. Stili viviendo partido muy metido, no partido. Balón de nuevo, conjunto vermello, xoga de atrás, o lateral Julen Walde. Atrás pro su compañero Galarcha. Os centrais dos Osasuna tocando, cambio de banda, ahora van a intentar. O la banda dereita, aí está Imanol Arana. Arana, o balón que lle chega ao seu dianteiro. Problemas na área, agora se chega o gol do Osasuna. Miguel Díaz, o capitán do conxunto visitante, que agora se aproveitou esa oportunidade, ese ataque.
Marco. Xogada que moñose comentar de un nivel excepcional a nivel técnico, es decir, cómo se construye un ataque y se finaliza por dentro. Bueno, xogada por fora, incorporación do último home de Miguel Díaz, pero sobre todo todo parte do número 10, de Imanol Arana, a mera maniobra en campo propio, girándose sobre un defensor do Somozas, originou unha superioridade por fora e a partir de aí as liñas do Somozas non estiveron xuntas e xa, pues, lógicamente, a incorporación do futbolista da segunda línea pues, fai que a xogada rematase pues, sin ningún tipo de problema. É máis unha xogada de nivel ofensivo do Osuna que non un problema certamente do Somozas. O que pasa é que, bueno, cando empezas a ter máis espacio por dentro e a desestarte, pues pode pasar estas cousas. Pero Osuna demostrou que, bueno, que viña avisando que ten talento de medio campo para arriba e que é un equipo que ten dinamismo e capacidade ofensiva para hacer dano. Pues estaba avisando Osasuna e aí chegou o primeiro gol do partido, ese que marcou Jaime Dios, pero o conxunto visitante que segue insistindo, segue a crear problemas á defensa dos Somozas. O pase agora e fora de xogo de Quique Barja. E como reaccionou o banco dos Somozas, Álvaro? Pois todos a mesma, animar o equipo para que consiga empate. Se está dando estilo outra vez indicación, se ten a banda. Hai moito partido. Sí, hai partido, é dicir, bueno, hai partido que pasa que, bueno, é dicir, posiblemente, pues, o verte por debaixo, pues, é unha situación nova para afrontar, non? Que non podes descomponerte e que vos unan encontre espacios para correr e para xogar entre mundos, non manches que demandar. Eu penso que vos unan, a fe de ser sinceros, pues, está controlando o xogo, non está sofrendo problemas a nivel defensivo e por contra en ataque os que xogan por dentro con Luis Pereira, tanto Imanol Arana Odez como Miguel Díaz, cada vez que xogan por dentro pues, son capaces de superar líneas, girarse e ir hacia fora para buscar situación superior numérica. A partir de aí, un equipo que ten talento, ten velocidade e que ten cosas para facer dano, non? E o Somozas faltalle eso, encontrar salidas hacia arriba, contragolpear ou xogar máis directo ou buscar alguna situación para que o contrario tamén vexa que pode sofrer situaciones de gol, non? Senón, pois, así sempre é máis complicado. Faltanos esa chegada, ese carácter ofensivo dos Somozas. Ainda hai moitos minutos por diante. Queremos coñecer esa vocación ofensiva do equipo de Stili. Aquí no seu propio campo, no seu terreo de xogo. En excelentes condicións para o fútbol. Agora mesmo favorecendo o seu equipo rival. Lembremos tamén que estivo xogando Osasuna ata agora co vento a favor neste primeiro tempo. Non é que para o seu tipo de xogo non e agora a recuperación non é determinante porque non, non fa un fútbol directo, pero sí que para o Somozas é que é máis determinante que ese vento en contra porque sí que vai a ser máis utilizado xa na segunda parte, non? Xoga agora Somozas, aí estaba Artabe. Tocaba agora Baleato. Aí perder o Somozas de novo o balón, o lleva ataque. Aí está Jaime Dios, no contragolpe do equipo visitante. Balo para o medio centro, apretando Íñigo para recuperar o balón para o Somozas. E Pablo González, o ex do Pontevedra, xogando en de atrás con Antonio. Combinan os centrais do Somozas, a ver se de atrás o equipo de Stili consegue encetar as xogadas que lle fagan o camiño cara a portería de Juan Pérez. Prácticamente inédito no partido de hoxe, o porteiro 2-1 Promesas. De novo atacando o equipo rival, Miguel Díaz. Toca para Quique Barca, ollo a Quique Barca, vai no doblar o lateral. Quique Barca que opta pola combinación co seu capitán, con Miguel Díaz. Este abre a banda dereita, están os laterais incorporándose en tarefas ofensivas, no Osasuna. Sí, un equipo que ten automatizado certos movimentos ofensivos, sobre todo de manifestar a superioridade por fora cos laterais. Os de dentro, os tres de dentro son bons futbolistas, é dicir, os tres están manexando o partido a súa perfección. E os Somozas, é dicir, se non é capaz de facer unha acción de ataque ou contraataque, pois claro, cada vez vai lle costar moito máis iso poder chegar ao contrario, non? Pero bueno, este é un campo que é moi pequeno, un campo que é moi ordenada, pois acaso unha falta lateral ou unha situación de saque de esquina, e como ben dices ti antes, é importante, ahora mismo, eu vexo o Stili seguramente máis pendiente de non encaixar e de estar con vida no partido que de facer seguramente neste momento o seu empate, porque o equipo está, bueno, pois, ahora mismo, pois, un pouco desasustado, non?
a raíz do gol, sobre todo. Llevamos media hora de xogo neste campo alcalde Manuel Candocia, 0-1 gaña Osasuna Promesas, que se adiantou no marcador no minuto 25 con gol de Jaime Dios. Estamos xogando agora con Pablo González. O pase longo de Pablo González buscando referentes ofensivos dos Somozas, non lle chega o balón. Vai ser Juan Pérez, o porteiro visitante, quen o recolla. Saque xa rápidamente combinando en curto cos seus compañeros da liña defensiva. Sí, ao final os centrais dos Somozas por dentro non son capaces de salir nin hacia fora, porque o Osuna traballa ben, e os meus centros dos Somozas pues, tampouco son capaces de salir con un ataque. E bueno, as súas xogadas de ataque pues, limitanse ao fútbol directo sobre Íñigo, que bueno, ata o momento pues, vese imposible de superar aos centrais adversarios, ¿no? E cando hai contragolpes tampouco foron capaces de fer un primeiro pase que pudese facer nuestra situación de perigo. Pero por aquí Lengualde, combinando con Luis Perea. Pero maneixan o partido por dentro, tres puntas perfectamente ata o momento. Destaca despois a altura de Luis Perea no sí, campo. No, futbolista de estatura, pues, de fútbol de élite, ¿no? Es decir, 1,90, medio centro que xoga por diante dos centrais, sempre ben posicionado, con unha salida de balón correcta, e que como te ben decías ti, que se comportan como filiais que non parecen filiais, non? Es decir, bueno, ahora toca pues, xogar outro xeito máis posicional e fano, e cando toca correr, pues, cambia de ritmo, salvo como ahora o central se non tiene un problema, non? Erro agora do Osasuna, que vai tentar aproveitar o Somozas, Arcaiz, que combina atrás, para Sergio Pereira, non acaba de ver o camiño, o Somozas. Mandaluniz, prova agora, sacando el longo, buscando as puntas dos Somozas, vai ter que recuperar aí Baleato, ese balón que xa perdía o Somozas, recupera o capitán do conxunto local, buscando agora a referencia a Arcaiz. Rouba Galarcha, e xa está o Osasuna de novo, buscando campo contrario. Adrián Martínez, forza ese saque de banda. Está traballando moito Somozas, pero sen froitos. Sí, está feito para eso, non? Para traballar, para roubar, para poder facer algunha situación de contraataque. Pero, bueno, eso non está correcto, encontrouse co gol, e ahora pues, está a nivel de organización defensiva sin conceder ninguna situación de espacio para que o Somozas poda facer perigo. Si por contra, individualmente, tampouco ganas prácticamente ninguna situación de duelo de un parón cos adversarios, pois os Somozas por eso non será a portería contraria. Ao final o fútbol reduce a eso, non? Ou levar o balón directamente hacia zonas de perigo contraria, ou que individualmente alguén sea capaz de por sí solo facer situaciones de perigo. E os Somozas non se encontra nin opción nin con outra. E aparte o Osasuna tampouco concede situaciones de faltas laterais nin nada parecido. E por eso os Somozas... Que concesións no seu campo axustas. E por eso non ten situaciones de perigo os Somozas en este momento. Iván! Iván! Probaba agora con esa prolongación de cabeza o dianteiro Íñigo, pero non está a ter para nada facilidades aos Somozas. Íñigo, pois, bueno, está pelexando, pero, bueno, está só, e cando os balones chegan, pois, son balones moi frontais ou que os superan ou rebasan. E, por contra, os que poden correr, e se Arcaiz, pois, tampouco están encontrando espazos para correr ni para que lle lancen o espacio. E ao final, pues, bueno, Somozas pues, quere ser casi pues, con pocas posibilidades de poder chegar a portería rival. E este é o partido que temos neste momento, dominado polo xogo dentro do Osasuna Promesas, tendo o balón cando queren, a velocidade que máis ou menos queren, sin tampouco acosar ou ser moi superior ao adversario, pero cando houve que facelo, pues, houve unha situación de gol e fútbol. E decidiron con calidade e determinación. Dúas oportunidades claras, tivo Osasuna, unha de las 50%, o saque de esquina que foi tal, e a única xugada realmente onde superaron o adversario, pois foi igual, 100% de efectividade prácticamente. Así este Osasuna Promesas, pois que está a dar moi boa imaxe, o sea, aquí no campo, alcalde Manuel Candocia. Eu diría que así é, bueno, e tú sabes, así é a segunda vez, non? É dicir, realmente, que con pouco, como entran en xogo certos futbolistas, pois deciden partidos, non? E despois, bueno, pois é máis complicado facer dano ao adversario.
os equipos organizanse ben defensivamente, defenden sin faltas, bueno, teñemos conceptos iguais, igual organización, e ao final, pois, os resultados son moi difíciles. Estas primeiras xornadas, o condicionante da... Os resultados de onte xa son unha muestra clara de que tipo de partidos temos. Os empates tan son unha victoria do Tarantino ante o Burgos por 2-1. O resto empates. Por eso que aquí se está 0-1, pues tamén tens esa posibilidad de ter o partido aberto, non? O problema é si se amplía a diferencia, ou iso xa máis complicado. Para sempre que estés con 0-1, pues tes opcións de puntuar. Como lle gustaba Yarkaich avanzar e finalmente non conseguiu. Miraba para o xente se a ver se forzaba o correr, pero non sequera. Conseguiu pasar desta zona do campo, deste lateral. Moi complicado o traballo oxe de Arcais para tentar combinar con seus compañitos para chegarse a portería rival. Aí sacar de porta Juan Pérez, e aí temos a Stili, estaba agora... Vais entrar a descansar, pero seguía dando indicacións aos seus xogadores, colocando sobre o terreo de xogo e tentando evitar que o Osasuna volva a sorprender. E hoxe agora a pelota que volve a recollela o equipo de José Manuel Mateo. Ataca agora, ven a recuperación dos Somozas. Vai ser de novo pelota para Quique Barja. Ocho que chega a área, pelota o balón que enviaba cara a portería Miguel Díaz. Outra incorporación de Miguel Díaz. Oportunidade clara de novo para Osasuna neste minuto 37 de partido. Miguel Díaz que xa marcou o gol. Sí. É dicir, incorporación outra vez e definición quasi perfecta, pero neutralizada en este caso. Non, o balón que tocaba antes non defensa. É dicir, pero ter a capacidade de ter un futbolista que xoga por dentro e superar líneas sin balón hacia dentro, pois se garantiza que xoga ser moi poderoso para contrarrestar. Non, como insisto, por dentro son moi bons futbolistas e a participación de Quique Barja contra Sergio Pereira, en este caso lateral dos Somozas, pois aí de fora dentro están creando sempre situacións de perigo e ventaxa para que haxa, cando menos, situacións de posible perigo. Iso é onde radica ahora mismo o partido e a esencia do partido a nivel ofensivo. Aí está agora o balón en longo, vai no recoller Mandaluniz. Ese vértice da área toca con Pablo González. Si, non salen a apretar, o Osasuna sabe o chan, pois que non vai a ser capaz de ou non vai intentar combinar e, por tanto, esperan o balón o envío longo para, a partir de aí, apoderarse dese balón aéreo, non? É dicir, non se desorganizan aíndo a presionar a unha zona que non vas a saber que non vas a roubar porque vas a ir en longo, non? Eu penso que é un equipo que ten estudiado o partido, que sabe as dimensións do campo onde viña, manexe situacións de fútbol en campo reducido e a partir dos últimos metros onde aparece o talento de defensa individualmente. Como neste caso, Luis Perea. Imposible que Arcaich acabara ese balón tendo a Luis Perea al lado. Todos os balóns por alto van ser para o número 6 do Osasuna. Aí está Arcaich tentando de novo avanzar, pero non consegue superar os dous xogadores que sempre saen o paso, o lateral e o interior desta banda, Julen Walde e Quique Barja. Sí, van a fazer unha modificación ahora Stili, é dicir, cambia os xogadores que son por diante de Roberto Valeto e Adrián, os tres que xogan por diante, e se ven pa dereita, Antonio Amaro vai hacia fora e Arcaich por dentro, buscando solamente, bueno, cousas distintas, porque sabe que así non está a chegar. E esas son as modificacións que hai no partido a nivel de posicionamento de homens, non a nivel táctico, que sigue sendo o mismo nos dos equipos. Pois aí tentaban se combinar Amaro e Artabeo, lateral que dobraba a banda dos Somozas, e vai no tentar de novo agora, tocou en longo Antonio, para Íñigo, balón que vai fora de banda. Aí agarraba Sergio Pereira, os laterais agora tentando adiantar máis as súas posicións. Algún xeito a apoiar eses homens da línea ofensiva dos Somozas, pois que están tendo tantísimos problemas para cruzar a última línea do... Sí, ademais xogan na súa zona, non teñen mobilidade para abandonar a posición sen encontrar outros espacios para decidir. E por iso Osasuna está utilizando ningún tipo de problemas o xogo ofensivo dos Somozas. Saque de banda para os Somozas.
Vai poñer o balón en xogo Sergio Pereira. Aleato, balón a área buscaba Arcaiz, non conseguiu a conexión, anticipouse o Osasuna e agora vai crearse a este contragolpe, o dio perigo que leva Quique Barca, dobroulle ben. Cruzouse Roberto Baleato, ollo agora o erro de Mandaluniz, complícase Mandaluniz ante Quique Barca, resolve finalmente el mesmo. Perdón, Álvaro. Reclaman cesión os xogadores do Osasuna. Con ese problema que tivo Mandaluniz agora que tivo que apoiarse en Baleato. Sí, pero non tocou o balón coas mans, é dicir, o que tentou foi regatear e caiu, trabucouse porque o campo está un pouco seco. Además porque é zurdo e quería solamente orientar o balón. Bueno, ao final, bueno, solventou-nos sin problemas, pero con un pequeno susto. Aí o traballo de Baleato no equilibrio defensivo foi fundamental para intentar, para evitar ese contraataque que era un contraataque con moito perigo. Pois o Somozas que saca agora de banda. Aí está o saque, o balón botado por Sergio Pereira. Combina con Amaro. Non puido chegar Isis. E chega Antonio para devolver o balón cara aos seus compañeros. Buscaba a Isis. Despexa o Osasuna. Toca de cabeza Quique Barca. E o balón marcha afora. Efectivamente, vimos como solo nunha estación onde a base de disputar máis en campo contrario e obligar a Osasuna a facer despexe, pois xa como que o contrario xa non está tan cómodo. A veces, pois, se con balón non eres capaz de facer perigo, pois desde a presión máis alta ou desde a disputa sobre homens con balón, pois pode ser máis perigo sobre o adversario. Eu penso que quitará a estirina a segunda parte. Chegar ao descanso, aproveitar seguramente o tempo, o vento, perdón, e a partir dai, pois, se non chegas combinando, pois chegar a base de disputa e de segundas accións, que é un pouco que lleveixo a este partido, tal como está a descubrir, non? Estamos xa no minuto 43. Incomodar un pouco máis o Osasuna a nivel de que cada disputa pois te vexas con un adversario encima, que te vexas con estar incómodo para facer un control e a partir dai pois que estes xogadores pois se sintan eso máis exigidos, non? Minuto 43 de partido, chegando xa o tempo de descanso neste encontro no que o Somozas vai perdendo por 0-1 ante o Osasuna Promesas. Balón que perde agora o equipo de José Manuel Mateo. Ese balón que le chegaba moi longo a Jaime de Dios, non conseguiu controlalo. Xogando aí de atraso, Somozas. Antonio combina con Adrián agora en posición de lateral esquerdo, cubrindo o posto de Julen Walde, que vai sacar de banda. Perdón, Julen Walde, Artabe. Artabe, saque de banda para os Somozas, que tocaba. Sí, lo que non pode ser é que Adrián Martínez abandone a zona de medio centro para ir a posicionar un central cando ten fulls por diante dele. É dicir, hai que ser. E agora a interna de Jaime Dios, balón que vai ter que sacar de aí Pablo. Toca Baleato con tranquilidade. E Pablo agora que sube a banda para afastar o perigo e de paso crear a oportunidade para os seus compañeiros. Veiteou Íñigo, pero non estaba. Agardaba aí a posición de Arcaich, pero non estaba ningún compañeiro para recoller ese pase de cabeza de Íñigo. Tocaba aí Amaro. Balón para o Osasuna. Estamos a piques de rematar este primeiro tempo. Vemos no banco do Somozas como un Stili afanase agora mesmo en facer anotacións. Moito que falar se cadra no tempo de descanso seus xogadores. A subía agora si o árbitro, minuto 45, recén cumprido, ningún segundo máis. O árbitro sinala o remate deste primeiro tempo do partido. Imos ver a repetición dese gol do primeiro, neste primeiro tempo, gol que chegaba no minuto 25. Unha gran xogada do Osasuna, o centro de Arana e o disparo de Jaime Dios que chegaba dende atrás. Miguel Díaz chegaba dende atrás e batía así a Mandaluniz. Aí está. O centro e o remate. Eso é o que decido, do número 8 de Miguel Díaz. É o que decido o partido, é dicir, ese tipo de acción a nivel ofensivo con un talento
excepcional por parte de certos futbolistas. E, bueno, penso que é un partido onde o Osasuna, sin ser infinitamente superior, sí que fixo máis cousas, ten máis capacidade para acertar no sí. balón. Vamos a escoitar, Álvaro, a Roberto Baleato. Estou aquí con Roberto Baleato, un dos homens máis activos na primeira etapa. Bueno, Roberto, que está fallando para que non este igualado o partido? Bueno, está sendo un partido bastante intenso, eles apretan bastante arriba, non nos deixan salir desde atrás, e, bueno, despois no xogo directo tamén son competitivos, e, nada, temos que facernos forte neso, ganar os segundos balóns, que creo que é o que nos está faltando un pouco para poder crear ocasións en ataque, e nada, en defensa pues, seguir así, seguir rocosos, que non nos creen moitas ocasións, e nada, ahora na segunda parte, pues, intentar dar un cambio, salir fuertes, e co vento a favor, o mellor, sí que nos axuda un poquinho, e vamos a intentarlo. Vale, moitas gracias, Roberto. Pues gracias, Álvaro, gracias, Roberto. Marchamos xa, volveremos cando vaya a comenzar o segundo tempo aquí no campo alcalde Manuel Candocia. Lembremos, por lo de agora, Unión Deportiva Somozas 0, Osasuna B 1, gol de Miguel Díaz. Someone to kiss, someone to kick. Saúdos de novo dende o campo alcalde Manuel Candocia das Somozas, onde estamos vivindo o primeiro partido desta temporada que está enfrontando o Unión Deportiva Somozas ante o Osasuna Promesas, partido no que vai perdendo o equipo de Stili por 0-1, marcaba Miguel Díaz, lembremos no minuto 25, toda unha segunda parte por diante, avecínase tamén cambios no conxunto local, pero antes imos a ver, imos coñecer as impresións do outro técnico galego da categoría de Michel Alonso, técnico do Racing de Ferrol, con el está o noso compañero Álvaro Estevez. Que tal, Álvaro? Como está Michel? Hola, Patri, pois vamos a preguntarlle, que tal está Michel? Ben, todo ben. Despois do empate de onte, cales son as sensacións que tes respecto ao Racing? Bueno, un partido complicado, nun campo difícil, herba artificial, contra un rival que nos apretou moito. Bueno, se trataba de empezar a liga o mellor posible, cando non podes gañar, pois, bueno, polo menos sacar un empate, anda que sabemos que o marxen de mellora é importante, temos que seguir a traballar. Hai algo de presión por acadar os resultados que se acadaron o ano pasado ou todavía non? Bueno, nun club como Racing sempre vai haber presión, queremos estar arriba, sabemos que este ano a categoría está complicada, que hai rivais competentes e moi fortes. Bueno, como dicía antes, temos moito marxen de mellora bueno, para intentar acadar as primeiras posicións. E como estás vendo o partido? Que crees que debería mellorar para darte a volta a marcar? Bueno, un partido complicado. A verdad que todos as unha non os coñecía. Son rapaces xóvenes con bon nivel, sobre todo do medio cara adiante. Bueno, penso que os Somozas vai a ter as súas oportunidades e esperamos que as poda aproveitar. Bueno, pues xa que ha empezado o partido, deixamos a devolvemos a comisión. Grazas, Álvaro, esas palabras grazas tamén a Michel Alonso. Xa comezou o partido, a segunda parte deste encontro, con dous cambios na Unión Deportiva Somoza. Retirouse do terreo de xogo Adrián Martínez e Isi, entraron Iván Pérez e Fran Núñez. Javier, pois un pouco que anticipabas no primeiro tempo, non, Javier Oreiro? Sí, o que decíamos, decir que esas dous trocos que estaban no banquillo, pois seguramente iban a ser cambios durante o partido, posiblemente adiantados no tempo polo marcador en contra. Imagino que co 0-1 foi que obligou a Stili a tomar a decisión. Que Iván Pérez e Fran Núñez son futbolistas que a nivel defensivo neste equipo de Somozas teñen que aportar cousas. Retiráronse Isi e Adrián, dos chavales que debutaban na terceira galega,
y bueno, retrasa a Antonio Amaro. Sí. La segunda vez retrasa a Antonio Amaro para asustarse con Roberto Baleato y el resto pues sigue igual a nivel de xogos, a lo que Arcaiz pues va por dentro con, de punta con Íñigo. Y bueno, vamos a ver si con Coaira a favor y con más capacidad y talento a nivel ofensivo, pues si Somozas cando menos es capaz de asustar o poder alguna situación de peligro sobre la partida de Osasuna. Pues ahí estamos con esos cambios, ¿no? Equipo de Stili, coa entrada de Iván Pérez, pues que foi unha das fichaxes estrela dos Somozas neste verán. Iván Pérez, o xogador santiagués, con 30 anos, chega aquí aos Somozas, aí precisamente tocaba balón, leva o número 17 na súa camiseta, procede do Talavera, un xogador que xogou co Deportivo na primeira división e que pues, despois pasou pola Ponferradina, estivo no Montañeiros, defendeu tamén a camiseta do Lugo. Agora, como dicimos, estaba no Talavera, e chega a Unión Deportiva Somozas, di sí, con fame de fútbol e con fame de facer cousas na segunda sí, división B co equipo galego. Vai dar máis capacidade de balón parado, decir, un bo lanzador, un gran lanzador, e bueno, decir, ten unha trayectoria que, bueno, que para este equipo pues, en principio pode ser importante. O Somozas, insisto, penso que vai a cambiar por completo o seu rendimento a nivel ofensivo. Digamos, é Fran Núñez. Fran Núñez, que é o xogador que sustituiu a Adrián Martínez. Núñez, número 16, xogador canario, xogador das Palmas, que chegou cedido polo Atlético Levante. Varios dos xogadores que chegan sí, procedentes desa canteira do Levante. Un futbolista sub-23 que bueno, que temos boas referencias dele a nivel ofensivo, en canto a edade, pues ten unha edade magnífica para desarrollar o seu potencial ofensivo. E bueno, vamos a ver que rendimento nos dá este futbolista, porque tamén todos temos esa incógnita de saber cal é, non? Pero en principio as referencias pues son boas. Penso que todo vai a ser distinto, porque Amara é un futbolista de máis talento a nivel de xugar por dentro con Roberto Baleato, e a ver se o Somozas é capaz de xugar hacia adiante e a estreitar os espacios sobre o Osasuna, e o Osasuna sobre todo que este máis incómodo sobre as disputas, sobre exigirle moito máis a este equipo, non? Que non xogue tan cómodo como decíamos, como a parte que además era o que decía un pouco Roberto Baleato na entrevista do descanso, decir, os segundos balóns, estar máis próximos nas disputas e a parte de incomodar máis ao rival. Pois pues estamos vendo nestes primeiros minutos, levamos tres disputados desta segunda parte do encontro, en principio con algo máis de posesión da pelota dos Somozas, con algo máis de ideas, con protagonismo prese 9-17 para Iván Pérez, e agora o saque de banda que xa executa a Arta Ben, Cabaleato, sabe que cede atrás para Amanda Luni, e varios xogadores da liña de ataque do Somozas erguendo o brazo, pedindo o balón ao seu porteiro. Quieto. Aí está, o saque de Mandalúñez en longo. Solo. Imposible superar a Luis Perea, ese número 6. Lembramos esos cambios nos Somozas neste segundo tempo. Retiránose con número 6 a Díaz Martínez. Entrou para sustituílo Fran Núñez con número 16. Tamén se retirou o número 11 Isi. Entrou con número 17 Iván Pérez. Eses dous cambios de estilo para este segundo tempo, para modificar o xogo do seu equipo, que estaba a ter problemas na primeira parte, nunha primeira parte na que se viu superado polo Osasuna, por moitas máis ideas e moita máis claridade de ideas. O equipo que está moito máis, leva moitos máis meses xogando xuntos, o equipo de José Manuel Mateo, lembremos estreo Osasuna, que ascendía a temporada pasada de terceira a segunda división B. O equipo de Stili ainda conformándose, ainda creándose. Bueno, pero xa vimos en 5 minutos dúas accións xa de balón parado en campo contrario. Moita diferencia respecto á primeira parte. Subiu o nivel de exigencia a nivel defensivo, a nivel de entrada e de ser máis agresivos. E a partir de aí, cada balón parado como agora, que lanza Iván Pérez, que pone a Roberto Baleato e a Antonio, e seguramente a partir de aí vimos antes un remate alonxado, situacións máis próximas sobre a área do adversario. O pase en longo de Iván Pérez, ollo que toca o Somozas na área rival, pero está aí atento Luis Perea para sacar tamén ese balón que quedaba perdido na área. 2-1, Iván Pérez insiste para o Somozas. Se me permites, Patricio, está José Manuel Mateo moi pensativo na banda. Non lle gusta o que está vendo a destra do Osasuna. Está cambiando bastante o partido respecto que vía José Manuel Mateo no primeiro tempo.
Y por eso será esa intranquilidad de técnico visitante. Mientras que vemos a Stili. Sí, porque a ver, o estrador dase conta de que o partido xa é distinto, é dicir, xa non é capaz de iniciar ataques, o Somozas adiantou a súa línea 15-20 metros defensivo, e a partir de aí, como non é capaz de combinar, pois bueno, xa caes máis no xogo do Somozas, é dicir, na defensa, no xogo directo, e bueno, ca referencia de Iván Pérez, que xa só en dúas transaccións a nivel de balón, xa foi capaz de buscar un pase por dentro, contraataque, e dos balóns parados, polo tanto, bueno, o partido xa non é tan doado, vemos, por exemplo, como xa iso, xa hai máis xogo por dentro, ten o balón outra velocidade, porque cando aparecen dos futbolistas, pois, básicamente, o xogo ofensivo é outro, non? Que gran xogada agora, ese balón que deixaba pasar Fran Núñez, aí está de novo. E aí temos outra referencia, xa... Grandes combinaciones. Van ser 6 minutos de partido, 2 faltas laterais e un córner a favor. Na primeira parte, pois só houve un córner a favor do Somozas. Esa é a diferencia en tan pouco tempo de partido. Pois ese córner que vai votar, comentabas que Iván Pérez préstalle o Somozas, pois moitas máis opcións a balón parado, e aí vai ser ele o responsable de executar este lanzamento dende a esquina, ergue os brazos Iván Pérez, os seus compañeros momentos en área buscando unha posibilidade de rematar, tentaba chegar Íñigo, pero tocou o porteiro a caída de... Íñigo, que aparece outro lado. Sector. Vemos a repetición desa acción. O balón de Iván Pérez. Íñigo que chegaba o balón. E caía fora o terreo de xogo polo empurrón de Mondragón. Estamos de novo en directo. O saque de esquina que volveu a botar o Somoza. Balón que chega a Núñez. Traballando o Somoza a recuperación desa pelota. Finalmente non é posible. Dos sacos de esquina distintos, Iván Pérez un balón ao segundo pau imposible para o porteiro porque o rebasa e situación de perigo, e Antonio Amar outra situación ao segundo pau, é dicir, un córner, pois, sacos de esquina con esa idea de que o balón vai a esa zona do campo. Máis situacións de perigo, sensación de perigo por parte dos Somozas e partido máis incómodo para o Osasuna. Vamos ver se ese risco que asumo os Somozas, porque adianta as líneas, conleva posibilidade de empate, ou por contra, pois, o partido se rompe definitivamente, xa un pouco o que é este momento do partido, e por iso agora é máis atractivo e con máis alternativas no xogo e máis intensidade no mesmo. Hai actividade nos banquiños, hai a aquecer, 3 xogadores do Osasuna e 2 do Somozas. Moven bancos técnicos, queren ter os seus xogadores preparados. Ese cadro, ollo agora, este gran pase de Iván Pérez, buscaba... Sí, pero bueno, vemos que aí con Amaro por dentro, con Baleato e con Iván Pérez por dentro, xa hai situacións de pase por dentro e situacións onde o balón ten unha orientación. Arcaich non recibiu en toda a primeira parte un pase como este, non? E aparte, bueno, agora xa xogan prácticamente con 2 puntas, con Íñigo e Arcaiz. E bueno, o Osasuna xa ten un partido distinto, xa non domina o xogo por dentro, xa non ten capacidade para ter o balón tranquilamente. E está nesa situación onde Somoza xa compite con máis armas e con máis situacións de perigo hacia o adversario. Sollo que insiste agora o Osasuna por esa banda, pedía balón a favor dos Somozas, pero vai ser saque de banda pro do conxunto visitante. Saque de banda, ollo agora ese despexe que iba cara a súa propia portería, saca agora Iván Pérez, toca. Ataque agora, aí está Arcaich, por diante del Núñez, que se mete na área, agarrando un posible centro de Arcaich. Arcaich que busca agora Íñigo, na outra punta da área, o balón que marcha, a saque de esquina despexou. A zaga 2, Osasuna con problemas para defender este contragolpe ben levado polos Somozas. A presencia de 2 puntas sempre é definitivo no fútbol para xogar os espacios, de rotura. E iso só provoca que o Osasuna teña desajustes. Ollo este saque de esquina novo de Iván, a Petro Cao cerrado, pechao. Ahí está Iván Pérez, o lanzamento de Iván Pérez estaba pegando xusto onde estaban máis xogadores do Osasuna. Tentou no Núñez dende lonxe buscar a referencia de Íñigo, pero o balón marchou directamente fora. Ocasión de balón parado de novo para os Somozas. Estragada neste caso, pero continúa sumando ocasións de perigo o equipo de Stili nesta segunda parte. Sensacións de que podo facer dano ao rival, de que si elevo a intensidade na disputa e son capaz de chegar, porque teño xa xogo directo ás puntas ou por dentro con Iván Pérez e con Antonio Amaro, e iso fai que mentalmente
estés en disposición de poder competir o partido. Por contra, defensivamente, están ben axustados os centrais e a linha de 4 de atrás, non están sofrendo de momento perigo as súas costas, e bueno, o partido está nesa inercia onde pode empatar o partido, que sempre é importante, e que depois ao final podes perdelo, non? Que teño a sensación de que podo competilo e de que estou en disposición de facelo. Cambio radical deste segundo tempo do partido. E agora había falta do Osasuna B. A afección tamén está gozando agora máis. Dende a bancada xa vemos un público máis animado, máis motivado polo que ve sobre o terreo de xogo. Unha bancada deste campo alcalde Manuel Candocia, que cando comezaba o partido estaba con moitos ocos baleiros, pero que agora vemos pois con moito mellor ambiente. A teigada, con xente de pé, seguindo este primeiro partido da temporada da Unión Deportiva Somozas, en segunda vez, terceira campaña consecutiva do equipo desta vila das Somozas, unha vila de 1.300 habitantes, de 3 anos en segunda división B. O mérito que ten este equipo e o traballo que fan todos os anos para construir os equipos e para sacarles o máximo rendemento. Sí, e ademais, pois, é moi importante para min tamén, a nivel de adestrador, ver que nos 3 anos, pois, dous adestradores da terra, pois, foron quen de demostrar, tanto antes Michel como ahora Stili, Alonso na estrea, capacidade para traballar ben e para sacar rendimento a equipos, como non tiene ninguna dúbida, non? Michel Alonso, que ascendía o equipo a segunda B, que o mantiña na primeira temporada, na temporada de estrea, recolleu o testigo Stili, e esta é a segunda campaña de Stili despois de que a temporada pasada quedaran 8º na clasificación final do grupo. Olle agora este saque de esquina que favorece o equipo de José Manuel Mateo, aínda que semella que non ten empresa por sacar, porque está o balón aí. Curioso, porque ademais había un xogador do Osasuna que se ia chegar a recoller o balón para darlle ao seu compañeiro ou para sacalo do campo, pero outro dos seus compañeros de Unge que non se dera presa ninguna, que o Osasuna agora mesmo os minutos quere que vaya moi rápido, pero aínda queda moito de partido. Estamos no 58 de encontro, ata o 90 queda un mundo. Cuidado que a acción de Mandalúniz, estábame fijando, tras recepcionar o balón no saque de esquina, fixo contraataque, pero sacou totalmente fora o asistente Divno, pero está advertindo seguramente para a próxima vez, es decir, porque eso pode ser unha man, pode penalizar ao porteiro, es decir, está tonta outra. E bueno, agora pasou desapercibido esa acción, pero sacou prácticamente medio metro fora. Adiantouse demasiado Mandalúniz a hora de executar ese saque de portería, xa está advertido por o seu asistente. Saca agora Pablo, o balón que te chega a Miguel Díaz, ao contra a entrada na área e o gol, o segundo gol do Osasuna, cada Quique Barca, segundo gol para o equipo visitante. Agora sí que sorprendeu a zaga dos Somozas, a internada deste futbolista. Sí, pero todo ben provocado por un despeche que quedou en zona de perigo e que recepcionou o mellor futbolista do partido, porque para min é o capitán Miguel Díaz. É dicir, Miguel Díaz fai un control e fai un pase entre liñas que habilita o futbolista, en este caso a Quique Barja, que tamén é outro xogador perigoso, e define un para un. É dicir, unha xogada inofensiva pois no seu inicio, un balón frontal sobre os centrais dos Somozas, e un mal despeje provoca que atentos ao rexeite e xogadores de talento sean capaces de originar en un pase pois unha xogada de contragolpe e finalización. Bueno, este é o que non queríamos ver, porque realmente pois corta de raíz calquera opción que en principio pois pode ter os Somozas de remontada ou de competir o partido. Agora queda moito partido, pero bueno, xa é outro gol, é outro mazazo, e bueno, agora só queda pois ver se o equipo é capaz de remontar, ou perdón, de acortar distancias en primeiro lugar e de recobrar as sensacións de competir ben o partido. Senón pois vais a facer o resto do partido pois certamente longo, non? Pero bueno, Miguel Díaz para min é o home, o capitán do Osasuna Promesas. É un home que a nivel ofensivo é determinante, porque aparte de marcar o gol, tuvo outra aparición na primeira parte e o pase este definitivo. Entón, bueno, en partidos como estes, pois, xogadores deste tipo, pois, deciden partido. Pois o 0-2 para o Osasuna B no campo dos Somozas. Olle agora falta que bota Iván Pérez, tocou Íñigo enviando o balón fora. Ese 0-2 complica a estrea do equipo de Stili nesta primeira xornada de Liga.
Ainda queda mal ya todo, moito partido por diante. Estamos en minuto 60, 61 de encontro. Es algo caracterizou Somozas, as que conhecemos en épocas recentes, pues foi esa capacidade de aguantar os partidos, de non deixar expirar os partidos ata os derradeiros minutos de tempo engadido para conseguir rabuñar puntos. Xa vimos moitas remontadas neste campo alcalde Manuel Candocia. Imos esperar o que pode dar de si este segundo tempo, no que ademais nos estaba a gustar o equipo de Stili, como cambiara, como mudara a súa cara tras unha primeira parte de dominio visitante, pero o Osasuna Promesas volveu sorprender con esa, como dice, esa boa xogada de Miguel Díaz e o remate á porta de Quique Barja. 0-2 para o equipo navarro nas Somozas e a ver se se recompón o equipo de Stili. Facciones moi serias no banquinho dos Somozas, non sentou moi mal o gol. E de feito Stili levaba uns minutos reclamando máis intensidade aos seus. Era que se estaban gustando neste segundo tempo, pero precisamente acaban de ter esas dúas... Sí, o que decía o noso compañero, non? É dicir, o que buscaría ou lle gustaría esa máis contundencia en acciones defensivas, a ver se hai que despejar como hai que despejar, e eso é o que o mellor coche genera ese... o que che generou ese segundo gol, non? Eso é o que seguramente non lle gustou ao propio estilo, porque dou unha situación de perigo dunha situación pues, prácticamente que non era nin xogada de ataque, non? Y es que después, a 30 metros de la portería, pues originó un gol que bueno, que era una situación totalmente inesperada. Ahora, pues, bueno, seguir con esta idea de xogo, porque además los dos tocos están feitos, los futbolistas están sobre el terreno de xogo, son los que hay, y es donde yo he hecho posibles vías de dano hacia el adversario son no balón parado, donde realmente hubo tres acciones de balón parado y se remataron. Otra cosa que no se remataron por dentro, ¿no? Pero ahí Osasuna, pues, ves que concede posibilidad de ter remate na estrategia. A ver se os Somozas se quen de conseguir máis situacións de saque de esquina, faltar laterais, e a partir de aí ser capaz de meterse con un gol no partido. Sinala o sur de liña a Stili, que non sala da área técnica. Está moi nervioso o técnico dos Somozas. Hai moi poucas posibilidades neste campo para non sair da área técnica, tense que mover moi pouco o técnico. Sí, moi poucos metros cuadrados ten o míster dos Somozas para moverse. Moi pouco espacio en momentos como este de tensión, pois que menos agrada un técnico, non, Javier, que te sí, que eu penso que sempre que non estes incomodando a labor dos árbitros e demais, pois bueno, que tengas un metro máis ou 50 centímetros menos, pois non é determinante, pero bueno, a veces pois estas cousas pasan, ¿no? Situacións como agora mesmo que hai prácticamente medio metro, sí, entre Stili e os suíces asistentes, supoño que o importante é a corrección e que estés dirigindo o teu equipo, e eso eu penso que é o que fai Stili, non fai outra cousa. Pois agora está sentado no seu banco falando co seu segundo adestrador, con Adrián Iglesias. Seguramente, pois claro, evidentemente estarán falando de que decisión tomamos, é dicir, cambiamos a 0-2 algún futbolista máis, cambiamos o sistema, cambiamos, bueno, a toma de decisións que é tan importante en este e en outros deportes, non? Como este oreo que che queda facer, evidentemente. É dicir, se o fixo xa no descanso co troco de dous futbolistas, e agora, pois, queda un futbolista máis por trocar, ou senón, pois, seguramente buscar unha variante táctica que seguramente a terán traballada, e se hai, pois, diremos que non. Pois ten o banco... Está claro que o Osasuna, pois, pasou ese mes, ese susto, e sigue máis ou menos ao seu, que ese segundo gol, pois, lle dou máis tranquilidade, e que, de momento, pois, non vai a cambiar nada. De feito, estamos vendo como nos últimos minutos recuperou ese peso no campo que tiña na primeira parte o equipo do Osasuna despois de... É un partido, eu penso que é un partido distinto, non é un partido donde, na segunda parte, donde xa o Osasuna non ten tanto balón, xa é un partido máis de, bueno, de balóns divididos, de máis de alternativas, o que pasa que, bueno, un pouco, pois, eso, estropeado por o segundo gol. É un partido xa máis de igual a igual, por así decirlo, en relación á primeira. Balón para o Somoza, de banda Sergio Pereira, toca para Baleato, aí está o capitán Roberto Baleato, combinando con Iván Pérez, agora Iván no medio do campo, xogando na medular, Antonio recupera ese balón para o seu equipo, toca Amaro para Arcais, a combinación agora con Núñez quería centrar, despexa a defensa, dos a Osasuna B...
que tentaba marchar agora por medio de Quique Barja por esa banda e foi curtada a súa trayectoria polos xogadores dos Somozas. Un Somozas que ten no banco, ia lembrar antes, a como sustitutos posibles para Stili, a Manu, o central, defensa central, a Dani, o xogador procedente do Lleida, a Fran No, outro defensa central que chega procedente do Xaén, e a Toni, o xoven xogador que chega procedente do As Pontes. Feito Fran No, dos que están quecendo na banda. Sí, bueno, un defensa central, quizá a nivel ofensivo que lle queda fora, pues é Rami y Toni, o chaval das Pontes, y por ahí pues é onde seguramente poden ir os trocos a nivel ofensivo, pero só ten que encendo a dos futbolistas, en este caso, como distía, a Fran y a Rami, parece. As opcións que ten, pues, sí. Porque máis ofensivo que o que pues ten que recurrir o conxunto local. Ollo esta falta porque acción a balón parado, aí está Iván Pérez. Eu penso que todo parte por ter opción de meterse con acción destas. Está pedindo moita agresividade Stili no remate desta xogada. Pois aí están todos os seus xogadores preparados, Iván Pérez preparado para executar o lanzamento e os seus compañeiros loitando na frontal da área para ocupar o mellor posto, a mellor posición. Vai haber falta, aí esa pequena disputa por ganar la posición, seguramente. Por ganar la posición para. Es cierto que un partido que le vamos sin cartones. Sí, que realmente no hubo entradas. No hubo acciones merecedoras. No hubo ni brusquedades ni situaciones de que pueda ser el escenario disponible. ¡Vamos! Vamos a repetición da acción. O pequeno empurrón de Íñigo. Íñigo que sigue loitando. Bueno, veis ahí una pequeña man. Una cara ao número 3, a Julen Ualde. E agora sí que se vai executar ese lanzamento. Preparado Iván Pérez. O árbitro que a subía. Iván Pérez lanza o balón moi pasado. Remate, tocou de cabeza. Íñigo. Íñigo que cae na área. Que mágoa, que mágoa. Porque é unha acción de segundo pau. Que o balón queda de atrás hacia fora. E a pena que resultou un sordo dos Osasuna, pois con moita fortuna, non? Pois a oportunidade estragada para os Somozas, aí podía chegar a balón parado a oportunidade para marcar o primeiro gol local, recurtar diferenzas no marcador, seguimos con ese 0-2, logo de que despois desta acción a balón parado non conseguira sacar proveito o equipo de Stili. Agora levase as mans a cabeza, reclamaba falta neste ataque do Osasuna B, reclamaban falta os xogadores de José Manuel Mato, Quique Barja, o árbitro mandou continuar a xogada, e agora Osasuna B que vai recuperar a pelota, non, aí roubo agora por parte de Amaro, segue a presión dos Somozas tentando recuperar o balón, pasan os minutos e o equipo de Stili quere recortar diferenzas no marcador. Toca agora de novo Osasuna, Jaime Dios, atrás para Luis Perea y este que buscaba un compañero, pero balón va a llegar a un futbolista dos Somozas. Toca Baleato con Iván Pérez, definitivamente asentado, sí, no medio centro. Y abandonó a situación de fuera, que estaba jugando en banda izquierda para subir por dentro, porque bueno, cree que por ahí pues puede buscar situación más de Baleano contra este adversario, ¿no? Toca de nuevo Iván Pérez. Siempre. Que de feito puede hacerlos, porque solo xoga con medio centro puro que Luis Perea, e Iván sabe que si xoga 10 metros de Luis Perea, aí esas zonas non chega, e se recibe entre líneas podía hacer daño. Que pasa que o balón non chega a esas zonas realmente, ¿no? Vemos a repetición aquí antes, a mágoa de Torresito y esta falta que reclamaba Quique Barja. Que bueno, que se realmente pues, interpretase o árbitro que fose falta, pues seguramente teríamos o primeiro cartón que non se produxo, ¿no? E unha falta moi perigosa nesa posición. O árbitro non apreciou falta nesa acción de Pablo con Quique Barja. E xa estamos co fútbol en directo. En directo de As Somozas, nesta primeira xornada de Liga. Saque de banda do conxunto local. Arcaiz pelexando a pelota con Iguaras. Non está gustando o estilo, que se están precipitando tanto os seus xogadores a hora de rizar o balón. Moitas imprecisións agora nestes minutos. Supoño que a presión co paso dos minutos aumenta.
e o Somozas pues non lle está gustando como vai o marcador e como lle están a sair as cousas nesta segunda parte na que comezaba con tan botín. Sí, o Osasuna tamén se está a limitar solo xa a conservar o resultado. Na segunda parte pues vive un pouco dese segundo gol. Xogo pois pues, un sustiño en relación á primeira. Tamén non sufre, por así dicilo, moitísimo perigo salvo o balón parado ou por parte do adversario, e iso fai que a veces pues, que te acomodes. Este realmente era un partido, pois pues, si o Somoza fora quen de meterse con un gol, pois pues, daría esa volta hasta o final, non? Pero bueno, ahora mismo Osasuna pues, volviuse totalmente conservador e é o que está facendo aquí seguramente ata o final. Os cambios, polo que vexo, vamos no minuto 70, pois serán seguramente solo para perder tempo, para conservar o que tes. Minuto 70, o 72 e o Osasuna non moveu banco. Efectivamente, porque con 0-2, e según vai o tempo, pois será para iso, para enfriálo, e se vai 0-2, moito máis. Non? Toca agora Antonio, recuperar o Somozas. Aí estaba Amaro, combinando con Iván Pérez, o pase Iván Pérez, buscando Arcais, bo control de Arcais. E cando facía o regate tamén Ben Arcais, acabou perdendo o balón, moi atenta sempre eses defensas, sí. Outro, dos Asuna. Outro balón de Iván Pérez que supera líneas e que realmente fai dano a defensa dos adversarios. Saque de esquina que vai botar Iván Pérez. 3, 2, 1, va. Ahí está o saque de esquina que bota Iván Pérez. Llegaba dende atrás Antonio López. O balón foi. A saque de esquina de novo despechado por la defensa dos Osasuna Promesas. E se eleva 5 o Somoza na segunda parte. 5 saque 3, de esquina. Por 2, una primeira. Ahí está de novo Iván Pérez. O Santiago es que centra pasado. Agora de novo buscando agora Íñigo. Remate de Íñigo pegando un defensa. E marcha fora. De novo saque de esquina. Proldo conxunto. Insiste en zona de segundo pau, básicamente, é dicir, é onde van o gran porcentaxe de saques de esquina, e o Osasuna tampouco está sabendo defender esa situación de segundo pau. Están concedendo situaciones de remato de segundas opcións. Vamos a ver se nunha destas pois o Somoza está en acerto. Iván Pérez que cambia agora de banda para de novo sacar ese balón parado. Iván Pérez, o balón na área, hai un xogador. Está pillado no céspede Íñigo, reclamaba falta. O dianteiro centro dos Somozas, aí vemos a repetición da acción. Íñigo que é agarrado por Steven Mondragón, queda tumbado na área. O árbitro mandou continuar a xogada. E así rematou esa nova oportunidade dos Somozas. Vemos unha vez máis a repetición. Sí, é dubidoso, podía haber algo, porque hai marcas individual en cada saque de esquina. Entón, por ganar a posición no espacio, pois... Bueno, neste caso, Íñigo adiantou o atacante. E aí temos o primeiro cartón. Primeiro cartón do partido. Que chega no minuto 74. Cartón para Luis Perea. Ese xogador omnipresente no medio campo. Dos Asuna ve un cartón que pode condicionar nesta recta final do partido. Minuto 75 de falta lateral para Iván Pérez, que está no campo, pues... saca o 100% das estrategias que decíamos antes de a súa participación. Efectivamente, aí está o Santi Aqués preparado para lanzar o balón, colgado a área, toca de cabeza Baleardo, marcha o balón fora e vai ser saque de portado Osasuna. Creo que falamos, non? Todas as xogadas de estrategia, inda que non están sendo remates por dentro, sí que aí observamos que Osasuna concede situacións de remate e que non defende ben estas situacións por aí, é por onde podían vir parte do perigo do Somozas. E por aí onde vemos que este equipo de Osasuna pues, pode sufrir nesta segunda vez en certos campos e en certas situacións que non lle exijan. É un equipo que lle costa defender o balón parado e se non defendes ben o balón parado, nesta categoría perdes puntos. ¿No? Dendo banquillo dos Somozas chamaron para entrar a Rami, así que estaremos pendentes de ver quen sabe. Pois vai ser o terceiro cambio no posiblemente, Somozas. Posiblemente sin adiantarnos. Cartón agora para Baleato. O que recibe o cartón, Roberto Baleato, pois ten moitas opcións se realmente quere meter a Rami por dentro e darlle unha situación nova ao equipo. Pois levamos 74 minutos en cartón. Se recibiu un o medio centro do Osasuna B e agora outro o medio centro tamén. Dos Somozas, Baleato e Luis Perea, condicionados por eses cartóns amarelos, e agardamos por ese cambio que vai introducir
Estili no seu equipo. Ese terceiro troco no Somozas, aínda sen estrearse os suplentes. Dos Osasuna Promesas, que está atacando unha vez máis, buscando a portería de Mandaluniz. Situación de saque de esquina. Saque de esquina para o equipo de José Manuel Mateo. Mentres o Suiz asistente fala co árbitro principal advertindo dese cambio que prepara. Que non vai a facer ahora porque hai un saque de esquina a favor do adversario. Normalmente pois non soles buscar os trocos nestas situacións. Aí está o balón pasado, tocou un Mandaluni, vai ser saque de banda para o Osasuna Promesas. Sin presa ninguna, decir, bueno, a pesar de ser un filial, pois manexan o marcador e o tempo do partido o Osasuna Promesas e saben que xogan con un resultado moi favorable. Pois agora despois saque de banda, se se vai producir o cambio, vai se retirar Pereira. Sergio Pereira, o número 2 do Somozas, e entra, como comentaba Álvaro Estevez, co número 14 Rami. E posiblemente vamos a ver seguramente unha variante táctica. Vamos a ver si evoluciona o partido e somos capaces de ver a decisión de Estili e a comentamos. Sacou de banda xa o Osasuna. Aí está Luis Perea. Vai haber un troco no Osasuna, Dani Santa Fe, número 14. Primeiro troco que prepara o técnico visitante. A variante táctica pois é defensa de tres do Somozas con Pablo, con Antonio e con Artabe, e decir, a presencia de Iván e de Fran Núñez por fora, polas bandas, e tres por dentro, un 3-5-2 ese é un pouco o troco de Sergio García por Rami, e a decisión que tomou Estili buscando, pois, bueno, seguramente incorporar máis futbolistas en campo contrario. De feito, estaba comentando agora Estili a Rami que fixera unha liña de tres xunto a Amaro e a outro futbolista que non me deu tempo a escoitar. Sí, ao final é unha defensa de tres onde será corregido por fora con repliegues individuales de Iván Pérez e de Fran Núñez, e unha variante táctica que, bueno, pues, é o que temos que comentar e que se produce nestes tres. Pues está posicionado Rami nesa posición. Por diante de Amaro e de Roberto Baleato. Por diante de Amaro e de Baleato, como enlace, máis adiantados dos Somozas. Mentre se produce ese primeiro troco no Osasuna Promesas, retírase do terreo de xogo número 10, Imanol Arana. Xogador de talento, con non moita participación no partido, pero que é un zurdo que se intuye que ten un bo talento e manexo de balón. E a entrada no campo de Dani Santa Fe. E Dani Santa Fe, pois, vai a ser para xogar de outro xeito, é dicir, se antes xogaba un 4-1-4-1 ou 4-3-3 en momentos, pois vai se poner a altura de, en este caso, Luis Perea, doble centro con él, para seguramente asegurar máis o traballo defensivo, porque fai un movimento distinto ao que fai Estili. É dicir, se Estili pon a Rami por diante de Baleato e de Amaro, e fai un triángulo por dentro, pois ele fai no revés con esos dos mil centros e o capitán Miguel Díaz por diante deles. É dicir, bon movimento táctico por parte do adestrador de Osasuna Promesas a un movimento táctico previo do adestrador de Estili do Somozas. Pois aí tenemos esa disputa do partido entre os dous técnicos dende o banco, movendo as súas pezas e sobre o terreo de xogo executando o fútbol. Os futbolistas, os protagonistas do encontro. Tocaba agora Núñez para recuperar ese balón para os Somozas. A incorporación agora en ataque de Toni. O xogador que acaba de entrar no terreo. Ollo agora o ataque do Osasuna. Vai haber falta de Pablo. Árbitro non manda a continuar a xogada. O salto agora pelexa de Arcais, tentando recuperar ese balón para os Somozas. Vai ser balón para o Osasuna Promesas. Estamos no minuto 80 de partido. Tan só 10 minutos para chegar ao final. 10 minutos nos que o Somozas terá que pelexar para tentar rabuñar algún punto. Ten que marcar 2 goles, 0-2. Vai gañando o Atlético Osasuna B. Marcou un gol no primeiro tempo, outro no segundo. E a ver o Somozas se quen destrear o seu marcador nesta temporada. Aí está Roberto Baleato, capitán do equipo de Estili. Reclamaba falta de Rami.
este xogador que se queixa de tumbado sobre o céspede, Arich Eguaras. Vemos a repetición da acción. Sí, bueno, a verdade é que fui involuntario, pero fui non o fillo, creo, neste caso dereito, me parece. E, bueno, seguramente que ten molestas, pero sí que realmente hubo, no sé, que moleste ese proviso polo tipo de que hubo na imaxe, ¿no? Un mal apoio. Pues ya está recuperado, todos los xogadores dispostos xa sobre o terreo de xogo e o fútbol, o balón en xogo. Rami de novo que tocaba o balón combinado con Baleato, Baleato busca a Núñez, apoio de Rami. Salió a quecer Jonathan González, que se me permite decir, es un hombre altísimo. No sé cuánto debe medir, debe llegar por lo metro 90, por lo menos. Hombres de altura, os que tengo Osasuna, promesas. Sí, un equipo que físicamente mezcla futbolistas por dentro corpulentos, os dos centrais y un medio centro. O porteiro ten tamén boa presencia física, con mezcla iso con outros futbolistas de velocidade e de corte distinto. Un equipo con unha media de idade de 20 anos. Sí, xoven, para ser un filial xoven para competir nesta categoría. 20 anos por 24 anos, é a media de idade do cadro de xogadores de Somozas. Que o Somozas tamén é un equipo moi xoven, é dicir, para ser un equipo que non é filial, pois realmente aposta por futbolistas de un perfil, pois, certamente dunha edad xoven. Vamos a ver esta acción. Ahora nos saca Iván, saca Antonio Amaro pechado. Falta lateral e a ver si van ao espacio de dentro, seguramente primeiro pau ou zona de punto de penalti posiblemente. Aí está Amaro, ergue o brazo Amaro, bota o balón, saía de puños o porteiro, onde chegou o balón a posibilidad de remate dos Somozas, pelexa por el Íñigo, vai ser fora, saque de banda para o equipo local. Son Caxá, Íñigo. Buscaba a Rami, pero o balón recuperou unos Osasuna B. Ben, un portero Juan Pérez en esta acción, é dicir, realmente é un portero que vemos que ten boa altura, que non tuvo prácticamente intervención, só que son paradas, solo tuvo accións a balón parado, e, bueno, esta falta lateral, pois, bueno, demostrou que manejou ben o que a distancia en relación ao balón e estuvo correcto. Tampouco foi máis exigido a nivel de outro tipo de intervencións. Está de novo en ataque o equipo visitante por medio de Jaime Dios. Ataca Jaime Dios, vai no parar Amaro. O traballo de Amaro, dio árbitro que non houve falta. Que houve falta, perdón, a prol dos Somozas, a Cabaleato, Iván Pérez. Iván agora quería buscar a Artabe, anticipábase o xogador do Osasuna B, envía o balón a saque de banda de novo para os Somozas. Moi molesto Stili polas perdas do seu equipo. Hay una pequeña imprecisión en ese pase, pero ya está solventada. A ver, ahora Iván Pérez tuvo problemas. No pudo controlar el balón ante Luis Perea. Oyó ataque de Luis Perea. Abre a banda buscando a Jaime Dios. Jaime Dios quería hacer el centro, pero hubo fuera de su. Y gracias, porque realmente Jaime Dios hizo un favor a la defensa de Somozas en este caso, porque tenía tiempo más que suficiente para recibir balón sin adiantarse, ¿no? Fue una pérdida de medio campo de Somozas que provocó contraataque. Un partido está con defensa de tres para encontrar espacios por fuera o Osuna, que pase con Osuna. Yo pienso que se no está pensando ni buscar a portería adversaria. Es decir, está más pensando en conservar o resultado. Estamos muy pronto, muy cedo na tempada. La condición física todavía no es más importante para jugar a un alto nivel en 90 minutos. Y si te encuentras con un 0-2 y a falta del tiempo que falta, pues bueno, es decir, posicionamiento defensivo, estar correctos y minimizar pérdidas y un riesgo que suma en este caso Somozas, que decirte cómo está hacer uso de nuevo planteamiento táctico, ¿no? Saca a Mandaluni de la portería de Somozas. Toca a Iván Pérez. Vale, a Torra, a mí no conseguía recoger ese balón. Va de nuevo o conxunto Navarro. Reclaman falta e asumía falta de sobre Luis Perea. Íñigo. E con toda a calma do mundo vai sacar o Osasuna promesas cando estamos no minuto 85 de encontro. Expirando o partido aquí no campo alcalde Manuel Candocia con ese 0-2 no marcador. Este primeiro partido da temporada. Partido de agosto con calor.
con ese evento que estuvo superando a lo largo de todo o partido, que pero que en Semella que en principio tampoco condicionó en exceso o xogo dos dous equipos. Se cadra si ofixo máis o calor, non, deste mes de agosto. Sí, porque tampouco os puntos dos Somozas, polo que estuvo a ver, tanto Íñigo como neste caso o Arcaiz, tampouco son futbolistas que para que dominen esas excepcións de fútbol directo, non? Si, para fazer o fútbol directo que tiris co venta jugar, pois hai que ter tamén homens para poder manifestarlo e realizarlo, non? Chama José Manuel Mateo a Diego Rubio, número 12. Diego Rubio, número 12, defensa do Osasuna Promesas, que será o segundo home de reemprazo para o equipo visitante. Mentre o Somozas se acaba de entender aí entre Núñez e Baleato. Non se entenderon esa oportunidade dos Somozas. Bueno, os trocos, como decimos, pues, son trocos xa para perder tempo e para que non teñen prácticamente incidencia no partido de 1887 e polo tanto pues, bueno, o que pretende precisamente eso e se vai retirar para min o mellor xogador do partido, que era autor dun gol, autor dunha asistencia do segundo gol e un xogador que maneja a perfección o xogo por dentro e que cunha calidade superior para esta categoría baixo o meu punto de vista. Por lo que vemos, no día de hoy. A retirada de número 8 de Miguel Díaz, o capitán do Atlético Osasuna B. Semella que tivo algún tirón, estás tocando zona do pube. Pois esos problemas físicos, esas molestias físicas puderon condicionar tamén esta retirada anticipada de Miguel Díaz, o número 8, y entra para sustituílo o número 12, Diego Rubio. A segunda modificación que fai sobre o terreo de xogo técnico José Manuel Mateo. Cando estamos en minuto 87, cando ataca o Somozas por medio de Rami. Rami que vai tentar superar a defensa do Osasuna B. Poñase ante el Edín Cagalarcha, o xogador que recolleu o brazal de capitán. Ollo remate a goda de Roberto Baleato. Tentaba probar fortuna. Dende lonxe, pero o balón, o disparo saíulle desviado. Aí está a repetición do remate de Roberto Baleato, moi... Curiosamente, a entrada de Diego Rubio e a retirada de Miguel Díaz, o que fai é que tamén o Osasuna Promesas acabe con defensa de 5, é dicir, o número 12 púxose de central e xoga con 5 centrales claros, 5, 2 medios centros por diante, é dicir, 7 xogadores por detrás do balón e 3 para contraatacar o tempo que queda, é dicir, cerra de pecha todavía máis o partido o Estrela do Osasuna. Bueno, sabedor de que si alguna inquietud pode sufrir en o balón parado ou no fútbol directo sobre Arcaiz e sobre Íñigo de Somozas. Está lle pedindo Estili a Fran Núñez que se abra moito na banda dereita. Evidentemente, porque busca que sabe que a única amplitud que ten tres centrales é con Fran Núñez, porque Iván Pérez xa fai tempo que fíe hacia dentro e por aí é un pouco por onde buscará esa idea de fazer dano ao adversario. De todos os sitos, o peligro do Somozas reduce máis a balón parado que ao xogo propiamente dito, non? En xogadas de ataque. Agora Iván Pérez, ese balón que botaba Iván Pérez, que tocou Pablo. Agora está Roberto Baleato, prueba de novo dende lonxe. Balón pasaba por diante de Íñigo. Vai seguir. Vai facer o último cambio, Osasuna. Jonathan González, número 18. Jonathan González para entrar no minuto 89. Oportunidade do Somozas. E aí activo Roberto Baleato. Oportunidade do partido, sen dúbida. Con ese balón que lle chegaba por alto, capitán do Somozas Laiase, por non conseguir bater. Sí, por sobre todo por non impactar mellor, non? Na incorporación que fixo da segunda línea. Cando Roberto, pois... Era complicado, estaba bastante lo xa por venir. Si algo ten, pois é un manexo do xogo aéreo excepcional, non? Bueno, pois... Fui capaz de facerse recorrido, o balón chegou aí tras servicio perfecto de Antonio Amaro e non impactou ben e por aí pues, morreu a oportunidade de gol. Superaba a Luis Perea, tarefa complicada nesa acción, superaba a Luis Perea Roberto Paleato, pero non conseguiu bater a portería rival. Vaise facer ese cambio que avanzaba Álvaro Estevez, vaise retirar do terreo de xogo. Marcha xa Jaime Dios, con número 9, entra para sustituílo con número 18, Jonathan González. De moita envergadura. Sí, todo o contrario co futbolista que se retira. Xogadores distintos. Un era pues,
de movilidad de constante y habilidoso, y este pues es un jugador pues tipo totalmente distinto, es decir, un 90 y pico, como bien apuntabas, y que bueno, pues molestará y incordiará a los rivales por lo tiempo que quiera, que no tenga más tiempo para hacer nada más, ¿no? Esos cambios que empregó José Manuel Mateo para escotar minutos cuando ya estamos con tiempo oficial cumplido. Que como bien decías, pues bueno, pues este Jonathan, pues la verdad es que asusta, no, no su aspecto físico, ¿no? Para disputa como dianteiro. Pero está muy, muy corpulento. Pues a ver si entra en xogo o queda así o partido en estos minutos. Ya estamos con tiempo que decide engadir o árbitro. O pactado de inicio, estamos no ataque ahora 2-1. Ahí está ese futbolista, o número 18, Jonathan González, que trae trabajo extra para os centrais. Sí, é difícil que un futbolista entrando no 90 pues pueda tener alguna incidencia más allá de incomodar, de incordiar, y que ter novo partido xa non ten prácticamente pois ninguna situación de poder ser cambiado, porque xa está, acabouse, non? Aí saltou Antonio, pelexa por o balón Jonathan González. Se esgotan agora os minutos que decidirá engadir o árbitro este partido. Dous minutos a maiores do tempo oficial. Esgotouse o encontro, esgotouse a primeira xornada de Liga aquí nas Somozas, con ese marcador favorable ao equipo visitante, con ese 0-2 a prol do Osasuna Promesas. Os xogadores que se despiden, non lle saíron as cousas ao equipo de Stili, que aí se retira do seu banco. Un partido no que na primeira parte pois Osasuna foi merecedor desa vantaxe que levou co gol que acababa Miguel Díaz. No segundo tempo comezou moito mellor os Somozas, pero finalmente foi Osasuna Promesas quen conseguiría marcar un gol máis. Imos falar xa, imos coñecer xa as opinións de Estilio técnico local. Bueno, pues estamos aquí con Estilio. Estilio, resultado duro para empezar a Liga, sobre todo tras a chegada do segundo gol, que segundo pode ser o mellor momento dos Somozas no partido, cando mellor estaba xogando. Bueno, non competimos hoxe porque estamos lonxe do que demanda a competición, pero teño claro que nos vamos a acercar o que esta liga pide a nivel de organización, de competir, de intensidade. Pois, bueno, estamos donde esperábamos, ahora o inicio, e ahora o que queda, a competición xa nos dixo que estamos moi lonxe do que necesitamos, e ahora é camiñar e progresar moito, non? Pero bueno, contento da actitud dos xogadores, que nunca se viñeron abaixo. Incluso, bueno, pudimos nos meter no partido con varias accións que tuvemos ao final, pero sempre baixo impulsos. Esta categoría necesita máis a nivel de organización, a nivel de obligar ao contrario. Ca pelota estamos con moitísimas dudas, porque todavía non temos claro o que temos que facer. Optamos hoxe por xogar máis directo, pero tampouco nos saleu ben. E bueno, e xa che digo, o ano pasado empezamos con dúas derrotas, ao final o equipo colleu o pulso a categoría. Este ano temos a mesma ilusión, a mesma fé e as mesmas ganas de progresar. Para a semana estou seguro que o Somozas vai ser mellor que hoxe, e iso é do que se trata. Pois moitas gracias e esperamos que teñas mellor sorte a próxima semana. Esa mensaxe de optimismo, de esperanza, de Estilio. Estás de acordo, Javier? O Somozas hoxe non deu o nivel que se espera na categoría? Estili, pois eu penso que nas súas verbas é o suficientemente inteligente para facernos ver a todos que todo está a empezar. É dicir, que é un equipo en construcción, que sabe que a exigencia ten que ser maior, e polo tanto, pois sabe, e iso é moi importante para un estador, cando un estador é capaz de facer autocrítica tras un partido e saber que hai cousas boas e hai cousas a corregir, e sabe sobre todo onde ten detectados os problemas, por aí empeza un equipo a facerse outra vez grande. E eu non teño unha dúbida de que o Somozas volverá a competir sin ningún tipo de problema nunha categoría tan complicada como a segunda vez. Pois aí se retiraban os últimos xogadores dos Somozas, tamén os dos Asuna Promesas, no seu caso, gozando coa vitoria. E esta derrota, a primeira derrota da temporada para a Unión Deportiva Somozas, que comezou así a temporada, a súa terceira temporada na categoría de bronce do fútbol español, na segunda división B. Con este partido, lembremos, remata con 0-2 despois de que marcaran Miguel Díaz e Quique Barja para o Osasuna B. Despedímonos xa dende o campo, alcalde Manuel Candocia.